Vilagarcía vive con normalidade os cambios de tráfico postos en marcha dende o pasado xoves. A ponte festiva contribuiu a pospoñer os atascos polo menos ata hoxe. Con todo, esta mañá a circulación no centro da cidade era bastante fluida, aínda que con retencións puntuais. Abreuse o xoves, que foi, xa entrada fin de semana, o venres que foi festivo, o sábado que o mercado, tuvemos a primeira proba de mercado, pero como estaba no medio dos festivos, a ver, eu creo que vamos a probar máis mañán que martes, que é máis día laborable xa normal, non? Como hoxe. A proba definitiva chegará mañá coincidindo coa celebración do tradicional mercado. A espera de ver o que ocorre, o certo é que a revolución na circulación rodada no centro de Vilagarcía levouse a cabo sen grandes sobresaltos. O único que fallou, segundo apuntan dende o Concello, foi o retraso na posta en marcha do novo semáforo de Doutor Tourón. O primeiro día, si é verdad que tuvemos un pequeno desaxuste aí ca entrada en funcionamento dos semáforos, pero foi ese momento puntual, a tarde xa estaba normal. Creo que puntualmente me sona desto que me comentaran, tampouco, pero non hubo máis que aclaracións, que hai xente que te podes confundir. En general non está habendo problemas dese estilo. A reordenación do tráfico era, segundo di o concelleiro, unha bella demanda dos comerciantes e veciños das zonas implicadas. Os cambios, recoñece Lino Mouriño, poden resultar molestos, polo que pide comprensión aos usuarios das vías. Pedimos aos veciños comprensión, digamos que nese novo acostumbrarse a circular por Vilagarcía, pode haber algún problemilla. De momento creo que son anecdóticos, momentos puntuais, que non deixa de ser do normal, nas horas puntas de entrada e saída dos coles. Eso creo que non o vamos a cambiar, en esos momentos puntuales seguiremos tendo pequenas retencións. Os novos cambios no tráfico contan cun seguimento por parte do Concello tamén da Policía Local. No caso de que algunha das melloras non deu o resultado agardado, dende Rabella non descartan implantar modificacións que incentiven unha circulación máis fluida no centro da cidade.